oxecto afondar sobre os datos que xa coñecemos en cifras globais en relación cos resultados da campaña de marisqueo en Galicia durante o ano 2015. Datos, penso, xa definitivos ou moi avanzados e que son proporcionados polo sector en función das distintas vendas en lonxa e non polo goberno. Digo, son proporcionados polo sector e non polo goberno. Datos que, se non estou errado, o Consello da Xunta tivo a oportunidade de analizar e valorar ca presentación dun informe por parte da Conselleira do Mar nas pasadas semanas. Do mesmo despréndese unha conclusión xeral moi importante. O aumento do valor económico das vendas rexistradas en lonxa, tanto nas modalidades de marisqueo desde embarcación como respecto do marisqueo a pé. E quero salientar a importancia de poder medir con parámetros obxectivos a evolución do marisqueo en Galicia. Porque estamos afeitos, señor director xeral, e vostede o sabe ben, a escoitar da oposición a súa visión catastrofista sobre a situación do sector que queda desmentida polas cifras. E isto non significa que debamos ser triunfalistas, por suposto que non. Isto non significa que non existan retos por diante e retos pendentes, por suposto que sí. Pero sí, polo menos, significa que dispoñemos de cifras obxectivas capaces de radiografiar con maior acerto a situación do sector. E que coñecelas é esencial tanto para as administracións públicas como tamén para os políticos. Tamén para os políticos. Para enriquecer o proceso de toma de decisións que se poidan producir tanto hoxe como no futuro. Obvia lembrar nesta comisión que o marisqueo en Galicia ten unha gran importancia social. Desta actividade dependen os ingresos de preto de 4.000 personas, na súa gran parte mulleres, mentres no marisqueo a flote e desempeñado principalmente no marisqueo a flote por homes, no marisqueo a pé por mulleres. Os datos evidencian que a pesca e o marisqueo nas súas diversas formas e modalidades continúan a ser unidos. A industria de transformación e a industria de conservación, un dos primeiros axentes da economía galega. E aqueles que apostamos por unha Galicia máis azul, queremos coñecer polo miúdo a evolución destes sectores tan importantes para a nosa comunidade autónoma e tan importantes para a economía galega, especialmente nas zonas costeiras. As preguntas que lle fai este grupo parlamentario, as preguntas que lle fai este diputado, é cales son os principales resultados do informe sobre a campaña de marisqueo durante o ano 2015 e tamén queremos coñecer a valoración que fai o Goberno galego de estes mesmos resultados e tamén do marisqueo tanto a pé como a flote en Galicia. Esperando a resposta do señor director xeral, nada máis e moitas gracias, señora presidenta. Gracias, señor Balseiro. Ten a palabra para dar resposta o señor Balseiro. Ten a palabra para dar resposta o señor Maneiro Cadí. Gracias, señora presidenta. Señorías, bos días. A información refletida na contestación que lle vou a dar procede, como vostede decía, das notas de venda emitidas polas nosas galegas, é dicir, información estadística oficial. Incluso ten unha operación estadística asociada no Instituto Galego de Estadística. Dita información é transmitida diariamente polas lonxas a Consellería do Mar, que incorpora tamén diariamente na plataforma tecnolóxica da pesca. A día de hoxe os datos están prácticamente pechados, salvo algunha pequena corrección que haya que facer. Para analizar a evolución das vendas procedentes do marisqueo no ano 2015, utilizarse as ventas realizadas nas nosas galegas das especies que conforman o grupo de bivalvos e o percebe, por ser estas as especies máis características das distintas modalidades de actividade marisqueira en Galicia. Neste total de ventas non se inclúen aquelas que se teñen identificadas inda sendo bivalvos, percebe non, pero inda sendo bivalvos, con procedencia na acuicultura. Así, pódense diferenciar tres grupos.
o marisqueo a pé, que recolle as vendas nas lonxas asociadas a un permiso de explotación de marisqueo a pé, marisqueo a flote, que recolle as ventas nas lonxas asociadas a unha embarcación con a modalidade de marisqueo a flote nos subpermes, e outras vendas que recolle outras vendas das especies citadas. Inclúe vendas que deberían estar incluídas en algún dos grupos anteriores, pero nas cales o proveedor non está debidamente identificado e, polo tanto, non pode clasificarse correctamente nun dos grupos anteriores. Para pasar aos datos, no ano 2015, as vendas de percebe e bivalvos nas lonxas galegas superaron as 7.480 toneladas e supuxeron unha facturación en primeira venda de máis de 66 millóns e medio de euros. No caso marisqueo a flote, recolléronse vendas de 2.778 embarcacións distintas que acadaron as 4.522 toneladas e máis de 38 millóns de euros de facturación. O marisqueo a pé facturou máis de 25 millóns de euros coas vendas dun total de 2.614 toneladas. Os resultados do ano 2015 supoñen un incremento con respecto ao ano 2014, tanto en termos de cantidad vendida como facturación. Así, as ventas procedentes do marisqueo a flote incrementáronse nun 28,6% en cantidade e un 9,5% en importe respecto ao ano anterior. No caso do marisqueo a pé, a cantidade vendida aumentou nun 14,4% e o importe nun 15,4% con respecto ao 2014. Con respecto ao volumen medio de vendas no período 2010-2015, comparado cos datos do último ano, observamos un mellor comportamento en termos de facturación tanto para as vendas do marisqueo a flote como do marisqueo a pé. No caso das cantidades vendidas, o dato do ano 2015 é superior á media anual no primeiro caso, o marisqueo a flote, sendo a cantidade vendida polo marisqueo a pé inferior á media, o que se pode explicar logo os resultados por un mellor comportamento dos precios medios das especies vendidas por esta modalidade. As especies cunha maior presencia nas vendas do marisqueo a flote no ano 2015 son a ameixa babosa, o berberecho, a ameixa rubia, o percebe e a navalla, que representan o 77% da cantidade vendida e o 82% da facturación. Se comparamos esta estrutura das ventas por especies coa totalidade do período 2010-2015, destaca especialmente o maior peso que o berberecho ten nas vendas deste último ano. No caso do marisqueo a pé, as vendas concéntranse nas especies ameixa fina, ameixa xaponesa e berberecho, 91% da cantidade vendida e 88% da facturación. No 2015, pasando ao percebe, vendéronse 314 toneladas de percebe nas lonxas galegas por un importe superior aos 7,5 millóns de euros. As vendas de percebe supoñen o 15,3% da facturación total do marisqueo a flote e o 6,2% da facturación do marisqueo a pé. Máis da mitad das capturas de percebe vendéronse nas lonxas da Coruña e Cedeira. As capturas procedentes do marisqueo a flote no 2015 vendéronse principalmente nas lonxas da zona 4 Muros e 3 Arousa, que agrupan o 74,1% do total da cantidade vendida e o 65,6% da facturación. Destaca sobre todas a lonxa de Noia, que prácticamente duplica os datos do ano anterior, xa que nesta lonxa se vendeu no 2015 o 36,2% da cantidade total e sotivo o 24,3% da facturación total das lonxas de Galicia. As vendas das capturas procedentes do marisqueo a pé no 2015 tamén se concentraron nas lonxas situadas na zona 3 Arousa e 4 Muros, sendo neste caso maiores as vendas na zona 3 Arousa, que representan o 51,4% da facturación total deste sector. Neste caso, destacan por riba das demais as lonxas de Noia, O Grove e Campelo, falando marisqueo a pé. E para responder a súa segunda pregunta sobre a que valoración fai o Goberno galego destes datos, dicirlle, como non pode ser de outro xeito, a valoración que fai o Goberno galego é netamente positiva e non só polos datos absolutos, senón que se constata tanto un incremento nas cantidades extraídas como na facturación e senón tamén porque os datos amosan un cambio na tendencia dos últimos anos na evolución do marisqueo galego, posto que se rompe a tendencia negativa e no ano 2015 se acadan tamén datos máis positivos que a media dos últimos 5 anos nos que, nestes 5 últimos anos, a conxunción de varios factores negativos, como os fortes temporais, elevadas temperaturas das augas en determinados momentos do ano, a presencia de martello no berberecho e outros, viñeron exercendo unha influencia negativa na evolución das capturas de bivalvos nestes anos pasados. Tamén debe terse en conta que se empezan a recoller nas estadísticas oficiais os resultados do Plan de Recuperación de Zonas Improductivas que ven desenvolvendo a Consellería do Mar nos últimos anos e que entre o 2010 e o 2015, con unha inversión de case que
que 5 millóns de euros permitiu acometer, xunto cas confrarías e agrupacións, un total de 170 proxectos que permitiron incidir sobre preto de 8 millóns de metros cuadrados que foron recuperados para o marisqueo a partir de zonas improductivas e cuxos resultados, que se mejoraron no tempo por espacio de varios anos, nunha inmediata actuación e o incremento de productividade destes bancos, empiezan a ter xa reflexo no incremento das cantidades de moluscos extraídas. Polo tanto, a valoración do Goberno galego é positiva, na confianza que esta tendencia se vexa continuada nos próximos anos, sempre que as condicións meteorolóxicas e oceanográficas acaden valores normais e que as actividades de recuperación de zonas improductivas, que continúan por parte da Consellería do Mar e das confrarías, segan a incorporar novas zonas productivas ao marisqueo. Moitas grazas. Gracias, señor Maneiro. Turno de réplica para o señor Balseiro. Gracias, señora presidenta, e gracias, señor director xeral, por a súa resposta. Eu quedei con algunha das cifras que dixo vostede do valor económico das ventas do marisqueo en Galicia. Vostede confirmou que aumentou nun 14% no ano 2015, que superou os 66,5 millóns de euros e con 7.500 toneladas vendidas en lonxa. Pero quizá hai unha cifra que é máis significativa se comparamos o ano 2010 e 2015. E vostede deu datos aí. Dixo que houbera unha inversión de máis de 5 millóns de euros, 160 proxectos en zonas que eran improductivas. E isto, claro, se comparamos isto, aquí vemos que durante o ano 2010-2015 se rexistra un incremento máis dun 4% no caso da cantidade vendida en lonxa e dun 5,5% na facturación en este período de tempo. É dicir, durante os últimos 5-6 anos. E entón isto lévanos a pensar que lonxe da imaxe que pretende darse aquí moitas veces en esta mesma sala ou en esta mesma casa, o marisqueo en Galicia presenta cifras positivas. É dicir, quedan cousas pendentes, por suposto, non podemos ser triunfalistas, pero as cifras que, como ben dixo vostede, non son do Goberno, senón que son as que dan as lonxas galegas, temos que dicir que son positivas. Pero, ademais, que son positivas en todos os ámbitos. Porque, se facemos esta mesma valoración desde o marisqueo en embarcacións, nesta modalidade das ventas incrementanse, como ben dixo vostede, un 28%. En cantidade, máis dun 9% no importe respecto do ano 2015 ao ano 2014. E se esta mesma comparativa a facemos no marisqueo a pé, neste caso, a cantidade vendida aumentou máis dun 14%. E o importe é máis dun 15%. Por iso que é bon coñecer estas cifras, é bon que non señan cifras do Goberno de Galicia, nin que non señan cifras do Grupo Popular, que señan cifras das lonxas galegas, que son as que as pasan, e por iso digo que o marisqueo en Galicia presenta cifras positivas. Porque aquí nesta comisión, vostede sabe ben, e os membros desta comisión estamos cansados todos os días do catastrofismo do marisqueo en Galicia. A nós tamén nos gustaría que as cifras foran todavía mellores. Por suposto que sí. Como nos vai gustar? Pero tampouco o que non podemos negar é que as cifras comparadas desde o ano 2010 ao ano 2015 ou comparadas 2014 con 2015, calquera dos últimos 5 ou do último ano, as cifras son positivas. E iso tamén non hai que dicir. E, lógicamente, termino, e, lógicamente, para dicir isto e comparar os últimos anos, pois hai que darlle os parabéns ao traballo que fixo o Goberno. Con eses 5 millóns de inversións, 160 proxectos en zonas non productivas. É dicir, que fai 5 anos non estaban producindo e agora están producindo. Por iso, o noso grupo quedase con esos datos. Parécenos moi ben as zonas, parécenos moi ben as cifras positivas, pero parécenos moi ben que esas zonas, parécenos moito mellor, que esas zonas que non estaban producindo fai 5 anos, hoxe esteñan producindo, e iso tamén avale e axude a que estas cifras vayan mellorando ano tras ano. Nada máis e moitas gracias. Gracias, señor Balseiro. Turno de peche para o señor Maneiro Cadeo.
Gracias, señora presidenta. Bueno, evidentemente as cifras, como di o dito, opinable. Entón, as cifras son as que son, din o que din para o ano 2000, respecto ao ano 2015. Hai unha serie de factores que creemos que están incidindo, comentín algún, o incremento de zonas, a recuperación de zonas improductivas, co que hai un incremento de zonas máis produtivas, pero tamén hai algún elemento máis que redunda nesta mellora, polo menos mellora no ano 2015 o marisqueo, como pode ser que no 2015 se produxo na serie tamén históricos do ano 2010 por primeira vez o incremento no número de mariscadoras, o incremento do número absoluto, o que quere decir que a parte de atracción da sustitución de mariscadoras a pé me refiro, a sustitución, o relevo das que se van xubilando, hai novas incorporacións en termos absolutos e tamén é un signo positivo desa melloría que se detecta tamén nas cifras no ano 2015. E tamén, por que non decilo, tamén constatamos que hai unha menor incidencia do furtivismo. Furtivismo, desde que no Código Penal se recoñece como delito en determinadas circunstancias, pois entendemos que hai unha disminución, non unha desaparición, nadie me entenda mal, pero si unha disminución e o produto que podría estar salindo de forma furtiva ahora sale polos cauces legais, que realmente do que se trata. Todo isto nos fai pensar que neste momento algo pode estar cambiando no marisqueo. Esperemos, como decía, que as condicións meteorolóxicas e oceanográficas sexan normais, é dicir, colaboren a que a situación sea normal, e creemos que o camiño está emprendido. Se empezan a recoller os frutos da recuperación de zonas improductivas e, desde logo, vamos a seguir incidindo intensamente en recuperar máis zonas improductivas, alá onde as haya e onde haya posibilidade técnica de recuperalas, porque, aparte de outras accións que o propio sector tamén teño que decirlo, que tamén ten que ir tomando por iniciativa propia, como decía a directora, traballan de un xeito que a acuicultura, e non digo que se pasen a acuicultura, non vou entrar nesa polémica, pero sí que teñen que ir pensando nunha estructuración do seu traballo. Ahora están profesionalizados, pasaron de ser meramente extractivas a profesionalizarse, pero non debe quedarse aí, deben continuar avanzando. E, desde logo, nos, desde o Goberno da Xunta, vamos a estar para axudalas. Bueno, pois a conxunción de todos esos elementos nos fai ser optimistas e positivos de cara ao presente ano e anos sucesivos. E, sobre todo, unha vez, cando sexa posible, darlle solución ao problema do berberecho, creemos que se vai a notar moito, sobre todo na Ría da Arousa, que é onde tenga o problema, se vai a notar máis todavía esta tendencia á melloría do marisqueo galego. Moitas gracias. Gracias, señor Maneiro. Pasamos entonces á última das preguntas, que tamén vai a dar resposta ao secretario o director xeral de Pesca, Acuicultura e Innovación Tecnolóxica, que é do señor Val Alonso, a número 47.690.